boas compañeiros e compañeiras. O meu nome é Vanessa, son aquí a Creativo en Casal de Creación, onde facemos marquiños no taller. Hoxe quería falar con Bosco para animarmos a apoiar o Delas Fest, un festival tan necesario, sobre todo nestes momentos onde a arte urbana ten tanto que dicir a esta hora, especialmente cando está feita por mulleres, como é o que fomenta a 7H dende este festival. Eu xa fixen a miña pequena aportación, xa comezos da campaña de crowdfunding, que vos animo a visitar e así apoiar para levar a cabo pois nada, actos como estes e actividades así que son tan necesarias na Galiza hoxe mesmo. Nada, moitas gracias, píntanos o Delas Fest.